Agradecendo o Foro Nova Economía o seu convite, a todos e todas vostedes agradecerles naturalmente que estén aquí, e a Xosé Manuel Carril que vou a facer máis que agradecerlle esta amável presentación. Si que deslizou algunhas incógnitas acerca, en fin, de por que fixen unhas cousas e outras na miña vida. Hoxe saben que está de moda calquer día nun programa televisivo, ya se explicarei, eso si, previo pago, naturalmente, o pago conveniente. Ben, en calquer caso, eu creo que non podemos descoñecer que vivimos tempos complexos, cambiantes, difíciles, no? Pero tamén tempos de oportunidade e naturalmente tempos de compromiso coa sociedade e compromiso con Galiza. Nestes minutos esbozarei algunhas das preocupacións e propostas do Bloque Nacionalista Galego no momento actual. Na miña opinión, Galiza está a atravesar por momentos ben delicados. Non é exagerado decir que por momentos críticos, sexa desde o punto de vista económico, social ou da propia identidade. Atrapados nunha dupla dependenza do Estado e da Unión Europea, e con un degrau de autogoberno máis que limitado, estamos a cruzar como país perigosas liñas vermellas. Galiza esmorece a ollos vista. As políticas practicadas até hoxe amosan o seu fracaso. As tendencias demográficas son un indicador do que digo. Un país envellecido, estancado demográficamente, na perspectiva de seguir perdendo poboación nos vindeiros anos, pon de manifesto síntomas evidentes de enfermidade que non basta con constatala, senón que requiren dunha actuación política que a atalle. É pois necesario facer diagnoses acaídas das causas do problema e é necesario propoñer fórmulas para resolvelo. Certo é que os problemas históricos do noso país, políticos e económicos, súmanse agora as consecuencias dunha profunda crise fronte a que, na nosa opinión, o goberno central adopta medidas erradas cando non directamente contrarias aos nosos intereses, e o goberno galego simplemente non adopta ningunha, cando menos ningunha eficaz que contribúe a paliar os efeitos da crise. E non serei eu quen caia na tentación de decir que os problemas que temos que afrontar e superar teñan solucións doadas, porque non é así. Mais unha cousa é que non sexan de doada solución os problemas, e outra ben diferente é que non a teñan. En calquer caso, frente aos problemas sempre temos dúas opcións: a opción da resignación, da impotencia e, polo tanto, da esterilidade, ou a adopción da demanda firme, da afirmación dos nosos dereitos e da formulación de propostas en positivo para superar os problemas, para avanzar. En definitiva, sempre nos queda a opción de batallar por unha Galiza mellor. E eu sei que hai quen se atopa ben cómodo na primeira opción. Eu prefiro optar pola segunda. Chámenme utópico ou idealista, mais o certo é que nunca avanzou a humanidade, nen nas súas liberdades, nen nos seus dereitos, da man da resignación ou da impotencia. Avanzou precisamente porque millóns de persoas non se resignaron, non se acomodaron, batallaron por un futuro mellor. Xa que logo, para nós neste momento é imprescindible, en primeiro lugar, cambiar profundamente o actual modelo económico e xa que logo social, apostar polo modelo productivo frente ao especulativo, apostar por economías autocentradas, polo equilibrio territorial, por un modelo social máis xusto e, ao tempo, xunto con isto, avanzar no autogoberno, na capacidade real de decisión, de entrada a traveso dun estatuto de nación, dun estatuto de primeira. O autogoberno é máis necesario se cabe nun mundo globalizado onde as decisións se toman cada vez máis lonxe de nós e en moitas ocasións en contra dos nosos intereses. Nese contexto é imprescindible contar con espazos de decisión propios.
Temos expresado públicamente a nosa posición e propostas para afrontar a saída a esta crise de xeito favorável á maioría social. Para nós, a crise económica ten causas, ten causantes e ten tratamento. A crise é a consecuencia da aplicación dos dogmas do neoliberalismo, certo tamén que aplicados entusiásticamente por moitos gobernos do mundo nos últimos anos. E o tratamento non pode consistir na persistencia na aplicación dos dogmas neoliberais, senón xustamente no contrario, nunha corrección a fondo. É sabido que o Bloque Nacionalista Galego nunca acreditou no paradigma neoliberal. Criticamos no seu día o Tratado de Maastricht porque nel víamos os alicerces da deriva neoliberal que ia sufrir Europa. Opuxémonos ás políticas que conlevaron a privatización de todo privatizável. Combatimos tamén as teorías defensoras do mercado sen control público algún, e os feitos viñéronnos demostrar que non estábamos equivocados. É público que non compartimos as medidas adoptadas polo señor Zapatero para tellar a crise. É notorio que non compartimos a pasividade e a transmisión de impotencia que o goberno do señor Feijóo está adoptando frente á mesma. Opoñémonos frontalmente ás medidas que está a adoptar o goberno central co disimulado, pero no fondo ben real, apoio do Partido Popular. Exiximos un cambio radical de rumbo. Recortar salarios e pensións, incrementar ingresos vía IBE, retallar o investimento productivo, precarizar cada vez máis o emprego ou abaratar o despedimento son medidas que non axudarán a saír da crise, simplemente servirán para garantir o beneficio dos especuladores. E fago un alto para decir, como decía el Roto, chámalles inversionistas para que non se molesten. Simplemente para eso. Serán tamén un novo espellismo para quenes pensan que poderán sobrevivir no marco dun mercado desregulado exclusivamente vía reducción dos costes laborais. Os promotores destas medidas nin sequera agachan que as adoptan para calmar os chamados mercados financeiros, sen que, por certo, haxa garantía algunha de que o consigan. Dá arrepío ouvir o señor Fernández Ordóñez sementando a dúbida ao respecto. Outro día pedíalle ao goberno un plano B por si fracasaba o plano A, simplemente para botarse a tremer. É necesaria outra orde económica. Haberá que adoptar medidas e decisións a nivel mundial, tamén a outros niveis máis locais, pero é imprescindible poñer reglas de xogo e establecer o control público dos mercados financeiros internacionais, modificar o sistema fiscal baixo o principio de que pague máis quen máis ten, combater a fraude fiscal, acabar cos paraísos fiscais. Hai que pôr os medios para garantir o acceso ao crédito ás empresas. Este e non o do mercado laboral, e aí tiña razón un exdirixente da CEPIME que falou neses termos, é o principal problema que enfrentan as pequenas e medianas empresas, e non esquezamos que o noso tecido empresarial está composto por este tipo de, precisamente, de empresas. Hai que recortar os gastos improductivos, pois empecemos a recortalos, a empezar polo gasto militar, retirando naturalmente as tropas de Afganistán. Hai que recortar gastos na administración, recortémolos, suprimindo deputacións ou ministerios con competencias transferidas. Hai que manter o gasto productivo, hai que manter o gasto social, porque esa é a chave posible e necesaria para remontar a crise. O
que non é posible é sustentar un modelo que produce un desequilibrio cada vez maior entre o capital e o traballo, e que se basea na preponderancia absoluta do capital financiero sobre o capital productivo. O que non é aceitable un modelo donde a maioría social perde dereitos laborais e salariais ao tempo que unha cada vez máis exigua minoría obtén beneficios multimillonarios. É inaceptável congelar pensións xa de subsistencia e ao tempo subir os precios de produtos básicos como a luz ou o gas. Non é posible, en definitiva, aceptar que por primeira vez en moitos anos estemos diante da situación que a xeración seguinte poida vivir peor que a anterior. As medidas implementadas polos gobernos para sairmos da crise non son só socialmente inxustas, senón tamén, na nosa opinión, ineficientes. Cando nunha economía se recortan salarios, se conxelan pensións ou se retallan os investimentos en obra pública, o acontece é que non se xenera emprego, que se contrae o consumo e, por tanto, se entra nunha espiral depresiva, nun círculo vicioso. Se cae o consumo, as empresas máis tarde ou máis cedo acaban axustando pola vía dos despedimentos ou simplemente pechando. Neste contexto, a reforma laboral ten sido un enorme erro por parte do goberno central. Os dados de setembro o poñen xa en evidencia. Na nosa opinión, a reforma non serve para crear nin máis nin mellor emprego. A reforma simplemente abarata o despedimento. E a economía non necesita máis parados. O que necesita é máis traballo e, sobre todo, maior poder adquisitivo por parte dos traballadores e traballadoras para que repunte a demanda e, polo tanto, consecuentemente, a economía volva a medrar. Se mo permiten, non se trata de defender os intereses da minoría, cústelle a un o que lle custe. Trátase de defender, cústelle a un o que lle custe, os intereses da maioría social. Polo tanto, é necesario cambiar o rumbo, e por eso, e o digo aquí, é polo que apoiamos, sin dúbida alguna, as movilizacións do pasado 29 de setembro. Unha movilización que se pode ler na chave que se queira, pero que non é posible é obviar que puxo de manifesto a fonda preocupación de miles de persoas polo presente e polo futuro. Unha movilización que, por certo, na Galiza alcanzou un grau de seguimento claramente superior ao promedio estatal. Un cambio de rumbo tamén necesario no noso país. O goberno galego, na nosa opinión, ten que comenzar a exercer como tal. Do goberno do señor Núñez Feijóo cabe esperar algo máis que o lamento ou a impotencia como liña de actuación. Tampouco caerei na exageración de facer responsável de todos os males o goberno galego. A diferenza do señor Feijóo, non pedirei solución á crise en 45 días, pero sí accións concretas para paliar os seus efectos. O paro rexistrado no noso país está xa en 216.000 persoas. Dende que goberna o Partido Popular, Galiza ten 40.000 persoas máis no paro. O desemprego é demasiado alto en relación á nosa poboación activa. Demasiado alto, nomeadamente se temos en conta que hoxe miles de galegos e de galegas, moitos deles xente nova, moi cualificada, se ven obrigados a emigrar para atopar fora o traballo que non encontran no país. A emigración tamén permite maquilar as estadísticas do paro galego, pero representan un despilfarro de recursos humanos. Seguimos sendo un país de emigración e non de inmigración, o que non deixa de ser un inequívoco sinal dos problemas estruturais que arrastra a nosa economía. O goberno do señor Feijóo iniciou a súa andaina afirmando que nada podía facer porque o anterior seica lle deixara as arcas baleiras, e un goberno que agora siga a decir que nada pode facer porque o goberno central o deixou sin financiamento. Un goberno que en materia económica todo o máis que fai é eludir as súas responsabilidades e proxectar a idea de que con el non vai. Levamos ano e medio de goberno do señor Núñez Feijóo. Neste tempo soubemos da aplicación do seu programa ideolóxico. Continuamos a descoñecer os seus plans para combater o desemprego.
É necesario, polo tanto, deixar de xirar nun círculo sen saída. Non é posíbel facer o exercicio de defender a política de reducción do déficit como panacea, aceptar un modelo de financiamento injusto e insuficiente, renunciar a conseguir máis competencias e ao mesmo tempo queixarse da falla de recursos para atender as necesidades sociais básicas. Non é razoável que un goberno se queixe de non ter recursos e ao tempo profundice na liña dos regalos fiscais ás rendas máis altas e busque, eso sí, incrementar a recaudación vía canos da auga que claramente perxudican o máis débiles. Para nós, o goberno neste momento, o goberno galego, supón un tapón para avanzar hacia o autogoberno, un tapón na loita contra o paro. Porque non é posíbel crear emprego co sector lácteo desaparecendo, cos produtores a recibir precios polo seu leite por debaixo da media estatal europea, sen que esta situación se corrixa dunha vez, sin que mereza siquera ningún apoio político. Un concurso eólico sen resolver, ano e medio paralizado, e que, por tanto, non só non está a xerar novo emprego, senón que está a destruir parte do existente, sen xestión política algunha dirixida a levantar o veto á construción naval civil, etcétera, etcétera, etcétera. Un goberno que parece fiar a recuperación e incremento do PIB, o xacobeo e a visita papal, eu creo que evidencia a carencia de proposta seria algunha en materia económica. Por poñer un exemplo, a ninguén de vostedes verá que o goberno catalán e o británico se lle ocurra fiar a recuperación ou poñan o acento, en fin, nas bondades dunha visita papal. Necesitamos máis autogoberno, necesitamos estatuto de nación, un estatuto de primeira. O actual marco estatutario é insuficiente para tomar decisións con autonomía real, decisións que non se vexan vetadas polo poder central día sí e día tamén. Nós non acreditamos na falsa teoría de que somos un país pobre, sen recursos, que vive da solidaridade do Estado. Tampouco acreditamos que as galegas e os galegos teñamos algunha tara xenética que nos faga menos intelixentes, menos emprendedores, menos competitivos que outros. Mais ben creemos que o problema está en reglas de xogo trucadas e limitadas capacidades de autogoberno, que son as que nos están a impedir alcanzar mellores niveis de desenvolvimento. Nós creemos nas nosas potencialidades, por eso non temos temor algún en responsabilizarnos de noso presente e do noso futuro. Precisamos de máis soberanía e non de máis recentralización. E debe explicar o Partido Popular, que é quen fundamentalmente se opón a avanzar por este camiño, por que se nega a avanzar nesa dirección. Se nega a avanzar nesa dirección porque afirma que temos bastantes competencias, entonces a pregunta é: a que espera o señor presidente da Xunta para facer uso das mesmas e resolver os problemas da xente? Se non necesitamos máis poder político propio, máis capacidade real de decisión, a que ven entón culpar en exclusiva da crise o goberno central? Nós si creemos que necesitamos espacios propios de decisión, que temos necesidade de ter capacidade de decir asuntos que nos afectan, capacidade de negociación en Madrid, en Bruselas. E por favor, isto si que xa é un rogo, que non se nos fale dos perigos que representa para esa España unha ceder soberanía aos povos que como galego a necesitan. Cando o tempo se cede soberanía a entes supraestatais, sexa nada menos que en materia monetaria, nada menos que en materia monetaria e en boa parte militar, sin que por eso, por certo, se lle abran as telas a Isabel a Católica. Compañeiras e compañeiros, amigas e amigos, defendemos o idioma porque sí,
porque nos peta, mas tamén porque só dende o orgullo de ser, dende a dignidade e dende o respeto ao que somos, poderemos aspirar a ser respetados polos demais. Non teño intención algunha de caer en trampas políticas, mas é inevitável facer aquí, hoxe, referencia a unha nova campaña do Partido Popular contra o idioma. A verdade que hai que decir que é incansable o Partido Popular. Ele, absolutamente incansable. Só unha reflexión. Creen posibles vostedes debates desta natureza en Cataluña ou nos Estados Unidos? Pero alguén en Cataluña se lle ocurre reabrir debates sobre Girona. Pero en Estados Unidos alguén abre un debate sobre Los Ángeles. Es que nin siquiera o Tea Party, Por lo tanto, eu creo que xa está ben deixarse deles, fagan propostas se as teñen para esta cidade, e anllo agradecer aos cidadáns con toda humildade, pero con todo respeto, pero tamén con toda enerxía. Non se fai ningún favor a Galiza atacando a súa lingua e a súa identidade, ningún. Por lo tanto, terei que concluir con aquela frase: perdoa ao Señor porque non saben o que fan, ¿no? Defendemos o idioma como defendemos que as caixas galegas mantivesen o centro de decisión no noso país, ao servizo do desenvolvimento económico de Galiza. Para eso defendemos a fusión e a nova lei galega de caixas como fórmula para impedir un destino máis que decidido a súa deslocalización e a súa absorción por caixas foráneas. Continuaremos a defender o sistema financeiro galego con coherencia e con un único norte, os intereses de Galiza. Pola mesma razón que combatemos o recurso de inconstitucionalidade interposto polo Goberno Central contra a Lei Galegas de Caixas, opuxémonos á recente reforma exprés da Lei Galega e como tamén nos opoñeremos ao intento de bancarizar as caixas previsto pola nova Lorca, unha reforma da Lorca acordada entre o señor Rajoy e o señor Zapatero. Bancarización das caixas. Sonaralles a algo que é o Fondo Monetario Internacional, que inxustamente está pedindo que desaparezcan as caixas e pasen a ser bancos? Seguramente lle sona, non? Cuestionamos tamén en solitario un modelo de financiamento autonómico inxusto para Galiza e demandamos máis autonomía fiscal. Dende o Bloque Nacionalista Galego levamos anos dando a batalla por conseguir niveis de investimento do Estado nas nosas infraestructuras que rematen o retraso histórico que padecemos. Denunciamos, como saben, que o pacto do Obradoiro era un pacto fraude. Hoxe é unha evidencia que non se cumprirá e nós non temos ningunha bola de cristal. Simplemente, e esa é a verdade, non confiamos no compromiso con Galiza dos seus asinantes. E a pregunta é: por que teríamos que confiar? Cantas veces ao longo de 30 anos de democracia, por non remontarnos a tempos pretéritos, con gobernos de distinto color político, vimos como para nós se adiaban os compromisos? Cantas veces? Por lo tanto, nós o que creemos é que existe un deseño de Estado que prioriza os investimentos históricamente en determinadas zonas e Galiza fica sempre atrás. Existe este deseño e a verdade é que non se acaba de rachar porque as forzas políticas estatais non demostran ter o compromiso con Galiza. Non o demostran, así de simple e así de claro. Non se están a cumprir as previsións, tampouco se cumprirán o vindeiro ano, e para iso basta ver os orzamentos do Estado. O AVE, por falar de algo en concreto en materia de infraestructuras, non estará operativo no 2015. Por certo, unha pregunta: cando chegue a conexión do AVE a Galiza, con cantos anos de retraso fará sobre o AVE andaluz? Seguro que a poden contestar. É unha evidencia que esta evidencia parece poñer, por certo, isto xa é un comentario a marxen, pero hai que decilo, parece poñer ao señor ministro Blanco ao borde dun literal ataque de nervios.
Eu vexo ao borde dun ataque de nervios, pero non resolverá o seu descreto nin proclamándose foguete da economía galega, nin anunciando increíbles chuvias de millóns. Recuperará o creto simplemente cumprindo o prometido, e o prometido é que ningún retraso máis, porque a excusa, amigos e amigas, non pode ser a crise, porque a Galiza con crise ou sin crise literalmente nunca lle toca. Non compartimos os orzamentos do Estado que non deixan de expresar ou conter a mesma filosofía respecto da crise e a súa saída, pois, en fin, que acabamos de comentar. Non creemos que sea un orzamento que sirva para mover a economía, e en canto aos orzamentos da Xunta, que esperamos, non están presentados formalmente, esperamos a velo, nós de logo pouco agardamos, porque probablemente sexan a traslación no ámbito presupuestario, como debe ser, e además como é así, da filosofía e da política económica do Partido Popular. Galiza non precisa ceremonias de confusión, precisa compromiso cos seus intereses, e o BNG teno. Demostrámolo cando durante a presidencia semestral da Unión Europea, ostentada polo goberno español, exiximos en solitario solucións para a construción naval civil, o leite ou a pesca galega. Ou recentemente, cando máis alá das maniobras de distracción que neste momento están tendo lugar, fomos os que alertamos, demos o debate e demandamos a modificación dun decreto do carbón hoxe en vigor que favorece legítimos os intereses da outra zona do Estado, pero o fai poñendo en perigo miles de empregos no noso país. Demandamos con tempo a modificación dese decreto no Congreso, e quero enfatizar aquí porque é a verdade que non contamos para poder modificalo nin co apoio do Partido Socialista nin do Partido Popular. Acontece co decreto do carbón, aconteceu tamén cas competencias en materia de tráfico. Aquí se apoia a transferencia, en Madrid non. E farei unha reflexión, porque nese comportamento dual, nesa doble linguaxe, donde sempre acaba por impoñerse os intereses de Madrid, sí, de Madrid, non hai que ter temor, Madrid como centro, atópase unha das claves que explican o porqué do comportamento dos sucesivos gobernos centrais con noso país. Aí está unha das claves. A ausencia de posición de país por riba de outras consideracións debilita as nosas posibilidades de conseguir un trato xusto. A ausencia de compromiso e tamén o convencimento de que os incumplimentos con Galicia non terán excesivos costos políticos explica moito do que pasa con este país. A verdade é que os galegos e galegas somos tan comprensivos, verdad? Tan comprensivos. Castelao, nunha viñeta, nun retrinco, explicaba ben. Falaba outra vez de ferrocarril, fíxense vostedes cantos anos hai, non? Un di, se os nosos deputados fosen cataláns, sacaban o ferrocarril. E outro contesta, abondaba que se sentisen galegos. Non se pode explicar mellor con menos palabras esta cuestión. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego estaremos na defensa a ultranza dos intereses de Galiza, na defensa a ultranza dos intereses da maioría social, no compromiso. Ese é o que guía a nosa actividade política, e iso que nos fai confiar en cada día máis galegos e galegas consideran o Bloque Nacionalista Galego como opción. Para gañarnos esa confianza traballamos e razoablemente creemos que se traducirá tamén en apoio electoral. En esta cidade, e agora tamén vou a devolver algo da amabilidade que tuvo comigo o presentador, en esta cidade o compromiso con ela vai nos representar, o representa Xosé Manuel Carril. Ninguén mellor para facelo que el. Bueno, concluyo, porque xa sei, e agradecendo a súa amabilidade, pois estou expedido absolutamente de tempo, concluyo dicindo que vivimos tempos difíciles, complexos,
tempos de problemas para moitas persoas. Tamén tempo, hai que dicilo, de descrédito da política, en parte inducida dende cavernas ideolóxicas as que lle ven grande a propia democracia, mais tamén consecuencia da separación, da distancia entre os intereses que representan algunhas forzas políticas e os da maioría social. Nós modestamente trataremos de non contribuir, e tratamos de non contribuir a ese descrédito. Neste mar de confusión e dificultades, nós optamos por construir a esperanza, por estarmos do lado dos que sufren as consecuencias dun modelo e dunha crise que nen elixiron nen provocaron. Eleximos estar cos que apostan por un modelo económico e social diferente, cos que defenden a sanidade, o ensino, os servicios sociais públicos. Estar cos que apostan por ter máis capacidade de decidir, máis autogoverno. Eleximos estar con Galiza, con orgullo de ser galegos e galegas, e coa convicción de que é posible un futuro mellor. Só temos que decidirmos a conquistalos. Nós, desde logo, estamos dispostos. Nada máis e moitas gracias.